Estas bajas tienen que ser de ellas. Sí, non teñen unha conxunto. Caduca. Sí. Hai que pagar caduca na botella. Mas se non va a vedere cosa non va a vedere. E caduco. Non lo riesce. Adesso lo so che cambierà. É o mismo que van a Antes de ver, le viene questa solo di guardarsi. Bueno, nosotros de por aquí. Para aquí. Eso es que yo creo que porque tiene que ser un cuarto. También hay que dar Así que no vamos a hacer esto. Boas tardes a todos. Vamos a dar conta do pleno ordinario do 4 de mes do fecha de hoxe, de 24, en donde, a parte do subscribo di, en primer punto, a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Algo que dicir? Votos a favor? O segundo, a aprobación da reversión do ben localizado en Lamas de Castelo, que a referencia catastral número o que hai. Xa foi xa na primeira vez que ven. Algo que dicir? Votos a favor? Concretamente a textil de Lamas de Castelo. O punto número 3 é a aprobación definitiva do cambio de destino do xa último paso do edificio sito en Porto Cubelo, referencia catastral, que é a antigua escola de Porto Cubelo. Algo que dicir? Votos a favor? O cuarto punto é a aprobación e nomeamento dos representantes do Concello en órganos colexiados supramunicipais. Isto é para a disolución definitiva da antigua mancomunidade Xallas Tines, que era un matadoiro que había, que trouxeron un problema enorme, que os 6 concellos e os que pertencemos negociamos con a banca, e ese pago se fixo hai 2 anos, e pico, casi hubo unha letrada de muros, Maruxa era Monteagudo concretamente, e agora recomendan que se faga unha disolución total para que desapareza a mancomunidade estatutariamente, que non teña algún resquicio de posibilidade cara a que o paisano ainda vive, como é algo problemático que foi que fixera a hipoteca con unha caixa de Galicia, que era daquela. Entón queren disolver entón tiñamos en sistema de organización do inicio noso de corporación e fixamos unha proposta que acabo os comentei por teléfono, xamos o número 1 eu, o número 2 Merche, para empezar, Moncho o número 1, o número 2 Belén, o número 1 e o número 2 Elisardo, que para que conste
disolución dos estatutos da comunidade existente. Pero entón son os titulares, según den un Sí. Tres suplentes. Votos a favor? Punto número 5, a aprobación da política de seguridade, ciberseguridade, que se chama, do Concello de Carnota. Explicacións, xa sabedes que no mundo que nos desenvolvemos agora, nos concellos máis nas administracións, hai ataques unhas características que son increíbles. Pasoulle a Carballo, pasoulle a Teo, son unhas cuestións que, bueno, que son secuestros, literalmente. Antes secuestraban esas personas e agora secuestran os datos. Entón, nós, por medio da Diputación, e porque é unha necesidade imperiosa, temos que cubrir a seguridade máxima nos datos e nos personales e de todo tipo desta casa, que poden bloquear a Carballo concretamente, tuveron bloqueado o mes a medio. O de Teo foi colleron máis rápido e deronlle solución máis rápida, pero Carballo estuvo un mes a medio parado, o Concello, por culpa destes ataques cibernéticos. Entón, o que vamos a obter é unha política de seguridade do Concello, onde há un protocolo, onde há unha empresa que este velando por tal, unhas personas, o secretario, o alcalde, unhas personas de seguridade do tema, do que consta na xa tiña que estar feita antes, pero nunca é tarde. Algo que decir? Sí, eu quería facer unha reflexión sobre este punto do orden do día. Vamos a ver. A proposta de seguridade nas novas tecnologías, no que sería aí, vou ler para non equivocar, os objetivos e a tramitación online co objetivo de impulsar a tramitación electrónica dos procedimentos administrativos, a mellora na prestación de servizos e a participación da ciudadanía nos asuntos públicos, establecendo deste xeito novas vías de participación que garanticen o desenvolvemento da democracia participativa e a mellora da eficacia e eficiencia da acción pública, fomentar a relación electrónica da ciudadanía co Concello e crear a confianza necesaria entre a ciudadanía e o Concello nesta relación. Eu que quero pôr sobre a mesa aos miembros da corporación. Se imagino. A xente maior, non? Que non se lle facilita. Tamén, iso tamén é máis un conflito que existe entre o modelo tradicional, se isto vai supor asegurar, está ben, sin dúvida, porque nos leva e toda a legislación vai nese sentido da conexión das administracións públicas de resolver os problemas dos vecinos. E me refiero, si isto vai adiantarnos como administración pública que ten que ser moderna na resolución das reclamacións dos vecinos e veciñas, da ciudadanía en general, cando plantea calquer tipo de reclamación á administración local máis próxima, neste caso. Aquí xa houve debates entre os concelleiros cando se presenta un escrito e non se resolve en tempo e forma. Eu me refiro a iso. Porque as unidades administrativas, a Lei de Procedimento Administrativo Común, así o di, obliga a unidade administrativa, o órgano, sea a alcaldía, o funcionario, o empleado público, a resolver as cuestións. Porque a administración, como ustedes saben, señor alcalde, goza dun privilexio, que é o silencio administrativo. Pero a nova lei, a legislación, vai nese sentido. Hai que resolver as reclamacións que se pagan polos ciudadanos. E motivadas. Porque senón estamos perxudicando realmente aos cidadanos. Hai que ter unha resposta por parte da administración. Certo é que a administración ten que resolver de forma expresa, así o di a lei, o artículo 21 da Lei de Procedimento Administrativo, o artículo 20, vamos, nese caso. Porque, neste caso, o órgano administrativo ven sendo o responsable. Se non se faz cosas. Incluso o ciudadano pode reclamar á administración por incumplimento da súa responsabilidade. Entonces,
aquí se trata, se di no papel, se non se di papel mollado, acción pública do cidadán. Acción pública do cidadán é cando se reclama ante a administración e non hai a tutela efectiva por parte da administración resolver o problema ou ditar. Hai os asesores jurídicos aquí nesta comparación, está o señor secretario interventor, o que é darle trámite e resolver os expedientes. Porque se non se está perjudicando polas partes, porque por encima da administración pública están os tribunales, efectivamente, que se poden os tribunales. Pero, en principio, a administración ten que resolver calquer tipo de reclamación. E, de feito, aquí houve controversias dos grupos políticos que se presentan inscritos e non se resolven. Eu me refiro a iso. A administración pública, isto é seguir papel mollado, e tamén, como vostede dice, señor alcalde, de que as persoas maiores e as que non somos maiores. Eu e vostede fomos aquí a escola, non? Temos cerca de 60 anos, non sei, temos 59 anos. Non fomos a escola. E nos costa, a esta edad, pois meternos nas novas tecnologías. Xa non igual persoas maiores. Se iso vai ser unha traba para as persoas, non? Porque quen ten certificado electrónico? Casi nada. Bueno, sí, pero non refiro a persoas maiores. Eso sí. Pero se iso non vai ser unha traba a hora de reclamar, facer unha reclamación, isto está ben, os tempos van para iso, efectivamente. Pero eu o que poño encima da mesa o debate que se trae aquí é que se trate de que por parte das autoridades competentes, neste caso, os órganos administrativos, o propio Concello, se resolvan os expedientes, se resolvan as reclamacións dos vecinos e vecinos. Porque van reclamando a súa tutela efectiva nunha reclamación e que se lle resolva. Porque senón estamos negando algo tan evidente que estamos agora nesta proposta de acordo coa política de seguridade, non? Das TICs, que me parece ben, que ten que ver unha protección frente a terceiros dos ataques que se poden producir, como se dirá a proposición, de forma accidental ou de forma deliberada, efectivamente, porque hai a intimidade do expediente, a confidencialidade está aí encima da mesa. Entonces, eu que digo que isto sería papel mollado se todos neste formato, que dicir, si aprobamos, pero despois, no día a día, por parte da administración e dos órganos competentes, non se resolve de forma expresa o que se ten que resolver. Porque é non ataca os direitos e os intereses legítimos dos vecinos e vecinas, neste caso, de Carmen. Eu, de todas formas, vou votar a favor da proposta, non? Evidentemente. Solamente quería deixar eso sobre a mesa. Moitas gracias por agradecer. Denegado? Votos a favor? Hai que aprobar a urgencia, non? Aprobar a urgencia. Vamos a aprobar a urgencia dunhas mocións do BNG que viñeron un pouquinho, un minuto fora de tempo, pero vamos a aprobar a urgencia. Sí, verdad, quizás. Votamos a urgencia de que se podan expor as mocións, claro. Votos a favor? As dúas xa fixemos por aí. Hai dúas. Son tres. Hai dúas, non? A de Palestina, a de Sogama. Está unha comunidade de Sogama, do Carmo, que a mesa de Isla. Aí sí, perdón. Os tres no mesmo momento. Eu vin dúas, non é? Vale. Votamos xa as tres dunha, xa non vamos a votar tres mocións de urxencia, non? Votos a favor das urxencias das mocións? Vale, a primeira moción, e resumindo, é para a moción para exigir ao Goberno galego a licitación e execución inmediata das obras da autovía A G555 da Costa da Morte. Sabedes que hai pouco puxemos unha moción para que precisamente darlle impulso a esa autovía, pero as últimas noticias, a verdade que son preocupantes. Neste mes a iniciativa sobre negar as comisións, pois soubemos que non pretenden facer ni licitar esta autovía, senón que queren convertir
nun corredor de sentido único, prácticamente, non un carril por sentido. Entonces, por resumir, eu creo que a Costa da Morte non pode permanecer logo inmóvil ante esta nova frente que se fai a nosa comarca e demandamos, este xa sería acordo, demandar a Xunta de Galicia o remate da autovía AG55 e a conexión da mesma ao Porto de Brenes, tal e como se proxectou inicialmente no Plan 9 e tamén co polígono industrial de Vimianza. E segundo, apoiar, porque se vai facer unha manifestación, apoiar a andaina do 26 de outubro para exixir a execución inmediata do tramo autovía entre o Salto e Berroias. Partido Popular? Non estamos de acordo. Non está ben. Votos a favor? A segunda moción é unha proposta para a unificación de xestión de residuos da Mancomunidade de Serra do Valdanza e o financiamento da dotación a nova normativa de residuos. En definitiva, é demandar a Xunta, pois ler os acordos nomais porque máis ou menos xa sabedes do que trata a cuestión desde que Alfonso Rueda anunciou que iba a favorecer con un 60% de quita aos concellos que teñen o tratamento de Socamo. En consecuencia, ponemos os seguintes acordos. Demandar a Xunta que estableza compensacións no marco da xestión de residuos para todos os concellos galegos, nomeadamente para o de Carnota e para os restos dos que forman parte ou son clientes da Mancomunidade de Serra do Valdanza, e que estas sexan similares e proporcionais as que a Xunta aprobe para a bonificación dos concellos que empregan o modelo Socamo. E segundo, demandar ao Goberno español que establezca líneas de financiamento directo para os municipios e as entidades supramunicipais que deben abandonar no futuro próximo o modelo unido seco e realizar unha transición de cara ao cumprimento da nova normativa de residuos. Partido Popular? Non vamos a este. Eu estou totalmente de acordo con o tema este. Totalmente porque o vivín é con oso de fondo, é con oso de cerca, con oso... Moi ben. Totalmente de acordo. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra ningún. Con a moción solicitando a condena ao xenocidio en Gaza e a ocupación de Palestina. Meus acordos. Condenar as estacións militares do Estado de Israel tanto na faixa de Gaza como no resto dos territorios palestinos, o que supón unha grave violación do dereito internacional, e solicitar a detención inmediata das agresións e a total retirada das tropas de ocupación das colonias ilegais da Palestina. Instar ao Goberno municipal a apoiar e difundir por todos os medios ao seu alcance a mobilización nacional de apoio ao povo palestino do 6 de outubro en Compostela. Amosar o respeto pleno ao dereito da soberanía de Palestina e da súa integridade territorial. Manifestar a total solidaridade do Concello de Carnota con Palestina e o seu povo, lamentando a perda de milleiros de vidas e transmitir profundo pesar polo fallecemento da súa poboación. Instar a Unión Europea a dar o apoio humanitario necesario ao povo palestino, así como a intensificación da axuda humanitaria de emerxencia. Instar a Unión Europea e ao Estado español e ao Goberno da Xunta de Galicia a coordinarse para acoller nas mellores condicións as persoas refugiadas e a comprometerse coa atención sociosanitaria das crianzas palestinas en grave situación de vulnerabilidade e a ruptura de relacións diplomáticas e de acordos académicos e comerciais co Estado de Israel. Solicitar a Unión Europea un maior esforzo para impulsar unha desescalada da ocupación e da violencia a través de relacións diplomáticas e do respeto do dereito internacional. Instar ao Goberno municipal a comprometerse a non apoiar ningún evento de carácter deportivo, cultural ou de outra índole como asociacións ou organizacións sionistas adheríndose a convocatorias de boicot a Israel e comprometéndose a non marcar produtos de orixe israelí, nin realizar contratacións como as empresas do Estado sionista. A Corporación Municipal do Concello recoñece o Estado de Palestino, co seu territorio íntegro entre o río Xordán e o mar Mediterráneo. Partido Popular? A favor. Non está ben.
Pasamos á parte de control. A conta que se dou xa das resolucións da alcaldía, do alcalde, desde a última sesión ordinaria, e os novos de preguntas. Sí, podes empezar? Sí, que eu tiña un par de unas cuantas preguntas. Bueno, a primeira é que en varias reunións que tivemos que checar xanzas nos trasladan cuando tidas deficiencias que existen nos colexios, non? Entonces, que plan teñen para solucionar este tipo de deficiencias? Xemos creo que foi público, non? Se acaba bueno, neste caso nas redes do partido, non foi nas redes do Concello. Vamos a unha reunión reciente de 2 de setembro, co conselleiro, por fin, despois de 4 anos, pedido, desde que chegamos, atendiunos, bueno, un pouco o que nos dixo que nos vai atender as demandas das necesidades das infraestructuras que xa, como ben dixemos a compañera máis eu, pois están igual como cando eu fui na escola, igual, teñen 40 anos, concretamente, e as infraestructuras están igual. Tamén é verdade que cando nos chegamos, bueno, algunha atención sí que nos fixeron, que os patios estaban tal cual como hai 40 anos, e os patios están novos e nesa parte de fora, como aglomerado. Foi un avance, porque nos patios, imaginados, estaban os patios como cando nos fomos á escola. Agora están os patios lisos, están os aglomerados de fora lisos. Pero, bueno, o que é sobre todo, eu se difícil fincapé na eficiencia enerxética, que é un tema que é importante, e, bueno, o que é un doctorio de todo o colexio, e a caldeira, que a caldeira ten 40 anos. Tamén receptivo, nese sentido, foi receptivo? Non, nese sentido, me parece moi ben a reunión que tuvo usted co conselleiro, que tuvemos usted co conselleiro, no que afecta as competencias da Xunta. Eu me refería máis ben ás competencias que é pintado, todas as deficiencias que compete ao Concello de Mantenimiento. Están moi difíciles de delimitar porque, a ver, nós o que as competencias que nos pasa a dirección, estuvamos con a nosa xente, pois, un mes aí traballando. Este ano, completamente, máis un mes, entre carpinteiros, xente de albañilería e tal, que estuvamos facendo tanto en Carnota como en Pimbo, non en Carnota só. Home, despois, abarcar todo o que nos gustaría abarcar é imposible, porque o perímetro do envoltorio, por exemplo, para facer un lavado e un pintado de todo, eso non nos cadra. Nós estamos agora, a política que queremos facer é, confiamos na palabra do conselleiro, e que se vai facer aí unha renovación máis a fondo, e senón, todos estamos aquí para falar. O pós do ano que vemos, teremos que meterlle mano unha obra desde o pós da Diputación, porque non nos queda outra para facer o que é unha necesidade de que o envoltorio todo, por lo menos, tiña un rascado, pintado, lavado e todas as historias. Non é o formato. Depois, os formatos pequenos sí que os vamos arranchando nós, pero nós temos a capacidade de actuación que temos. Nada, non para contestar. Segunda, o Concello fixo un tipo de delegacións aos proxectos que se queren facer na Ruña. Na Ruña. Na Ruña é As dúas estacións de bombeo este e o Avanza, que se fai. Pregunto se o Concello fixo algún tipo de delegación. Non, en absoluto, non é unha competencia deste Concello. Pero afecto. É efecto. Eu creo que... Nadie me dixo que nos afectamos para nada. Sí. No territorio de Mazaricos, As aguas. non. A actuación é no Concello de Mazaricos. Sabemos perfectamente que a actuación... As manifestacións non, as manifestacións son no Concello de Dumbría. Pero as actuacións estánse Permíteme un segundo. É evidente que as actuacións son no Concello de Mazaricos. Pero quero recordar, se me engano, que nós collimos a auga do río Arcos, e os afluentes do Arcos veñen precisamente, parte deles veñen da Ruña. Nós dicímolo máis que nada por se seguira afectado o caudal do río Arcos e nos afectara a traída de aguas de Granada. Eu creo que isto hai que prever, por lo menos mirar os proxectos e saber, porque creo que hai 3 afluentes do Arcos que veñen da Ruña. Entonces, pode afectar o caudal
e, por lo tanto, pode afectarnos ao suministro de agua da mancomunidade dos campos, non? Pero, bueno, a resposta está lá. Usted non dixeron unha relación, non sei o que nada. Ninguna. Vale. Terceiro, temos preocupación porque, bueno, así lo transmitido tamén, de como está o servicio na Casa do Mar de Viga, non? Servicio médico, non? Sí, desde que estuvo pechado hasta o día 30, non sabemos por qué, parece ser que non sei se o doutor que para a Ribeira, e a verdade que a xente está preocupada por eso, non sei o que. E a parte, xa, enlazando con eso, quería saber se o Concello fixo algo, se sabe algo desto, e a parte do servicio de pediatría de Carnot, que cando non está, pues, hai que ir a muros prácticamente continuamente. O de Lira, o do Casa do Mar, parece ser que, según nos falou o delegado territorial de Sanidade, que, bueno, a profesional, pediu, ela vive en Portosín e pediu, se fora posible, trasladarse a Ribeira. Unha por cuestións económicas e outra porque queda máis cerca da casa. E ele está vendo a posibilidade de mandar outro profesional, o día que o dixo, o día que há outro profesional disposto a vir, se lle dixen a ela, que entón sí, mentres tanto non. Nestes campos que houve así de laguna, como fala vostede, para as vacacións, foi porque parece ser que o ambulatorio de Ribeira quedou sin médico prácticamente, un pouco, cando trasladaron a Riafa, son un parche 15 días. Eu creo que vamos... Que non me parece que se siga a sanidade Eu xe dixen a policía, que vamos, por menos no Coronario, que ten unha protesta conxunta para que se cubran as plazas vacantes, tanto en pediatría como no servicio de centro de saúde. Se a pediatría dixo en confinamento, de momento, propono e vai ser o mismo que... logo, con ese punto vamos para o que sea. Vale, gracias. E cuarto, bueno, de todos é sabido, nas últimas alcaldías viñeron tamén os pagos de indemnización dos distintos alquileres para apartamentos, sobre todo para os meses de verano nas praias, pero creo que todos sabemos da necesidade que ten o Concello de estender os seus terrenos ou a procura de terrenos para servicios públicos. Este Concello está, o que é o edificio, está prácticamente colapsado e necesitamos. A miña pregunta é, fixo o Concello algunha oferta polo solar da Sareb do Aserradero? Non, ninguna. Temos unha negociación, sí, que estuveron casualmente. Estamos en Berra, non fío, o Mercos estuvo propietario, unha persona de Madrid que comprou a última hora porque pensou que tal, estuvo aí asesorado. O Concello non fixo ninguna oferta? Non, en absoluto. Non estamos nas condicións, tampouco, para facer ofertas. Pero que hai axudas da Xunta, que prácticamente o 100%, creo non, salen todos os anos. Non me consta. E, sí, hai que ver o boletín. O boletín do LOGA está publicado. Publicase todos os anos. Non é a primeira vez que se publica, se non se fixo antes, que era muy caro, está a opinión. É unha deuda moi... É o mismo precio, Cando eu cheguei ao mesmo precio que para vostede. Cando chegaste, 240.000 euros. Perdón, comprou 115, ou sei. Non, pero cando cheguei eu, era o mesmo precio que vostede. Non. Cando estábamos en 500.000 e 505 millóns de euros. O sea que non é o mismo. Non veño por aí porque non é. Pero, bueno, creo que é unha oportunidade perdida, ademais, que o levamos no programa. Entón, sí, agora no programa, nesta legislatura, máis anterior. Nós tamén non levamos. E creo que os programas son para cumplir, non son para darle bolso a aire. Creo que se perdiu unha oportunidade única para
esperar nota para ese punto. Pero bueno, xa vexo que non hai visión. E quinto é un robo porque a verdade é que vas ao punto limpo e aquelo dá non sei que. Creo que iso depende do concello, da unha empresa, aí non sei se pouco licitación, se pouco servicio, pero eso non. Eu creo que unha chamada de atención a esta xente para que teñan aquilo ordenado non viña de menos. Nada máis. Gracias. Partido Popular. Sin máis, levantas a sesión. Hay que pagar. Aquí.